Dende o Sindicato Labrego Galego opoñémonos á apertura da mina do Ade. Trátase dunha mina de extracción de litio que afecta aos concellos de Beariz e de Avión na provincia de Ourense e o concello de Lama na provincia de Pontevedra. Unha primeira fase é un proxecto fragmentado que afecta a moitos máis concellos, un proxecto que xa conocemos de vello, que ven de as primeiras veces que se intentou. A súa aprobación foi no ano 2013, naquel momento empezaba polo Concello de Forcarei, en Pontevedra, xa daquela alertamos dos perxuícios que iba a ter para a aprobación, sobre todo no tema da afectación ás augas e ás fontes veciñais. Posteriormente, no ano 2020, inténtase de novo a tramitación naquel momento empezando no Concello de Ourense, o que lle chamaban o proxecto Coto Tocayo. Nese momento intentouse tramitar sin declaración de impacto ambiental, habendo no expediente un informe do Instituto Geológico Mineiro de España onde alertaba da posibilidade de aparecer minerais radioactivos na explotación, co cal era obrigatoria esa declaración de impacto ambiental. Alertamos das irregularidades que a Consellería de Industria estaba cometendo ao non tramitalo con declaración de impacto ambiental e meses despois foi denegado por un informe da Confederación Hidrográfica Miñosil. Pois neste momento volve a estar a exposición pública un proxecto blanqueado avalado pola Xunta de Galicia, declarado como estratéxico, pero que é o mismo que os anteriores. Un proxecto que vai afectar moito polo tema da contaminación das augas, polo consumo de millóns de litros de auga que nun contexto de cambio climático non nos podemos permitir un proxecto deste tipo, un proxecto que vai a expulsar as veciñas e veciños do territorio e que vai a deixar irrecuperable, como moitos proxectos mineiros temos visto e temos vivido en moitas poboacións, o territorio irrecuperable e inservible para outras actividades. Polo mismo, opoñémonos e poñemos a disposición os nosos locales do Sindicato Labrego Galego en todo o país para que a veciñanza poida pasar a facer as alegacións pertinentes neste plazo de exposición pública e apoiar con este traballo as comunidades de montes afectadas e apoiar a loita das plataformas veciñais que están articulando a loita contra este proxecto.